Na conversa, Fernando Seoane, Fernando, ti que xogaches no Compostela, creo que tamén viviches situacións complicadas, vestindo a camisola do Compostela de descenso, e non sei se che doe especialmente polo trance que está pasando o equipo agora de frente. Sí, é unha pena porque as expectativas do principio eran outras, e agora vense aí, a verdade é que Freire ten unha papeleta moi complicada porque ten que sacar moitos puntos para salvarse, vai no ter moi difícil. Velos a tempo de sair? Home, tempo e puntuación queda, pero é difícil porque non sei, creo que están a 7 de salir e eles non poden fallar, non poden conseguir nin estes empates porque senón non dan chegado. Bueno, a nota positiva, tivo oportunidades, tivo dominio e ten este xogador, Guillem Martí, que chegou esta mesma semana procedente do Guadalaxara, marcou este gol que foi anulado por fora de xogo, dende aquí non podemos enxuiciar se foi ou non fora de xogo, e de momento as sensacións son mellores, o que pase que este empate, tal e como foi a xornada, tal e como foi o partido, Antollas, eu creo que un pouco insuficiente. O máis importante é as sensacións que o mellor deron, claro que teñen que gañar. Como ha cambiado sobre todo o seu estado anímico, era un equipo que estaba en unha depresión absoluta, estado de ánimo moi flojo, e, bueno, estes tres partidos con el juego hemos ganado confianza. Ya no con los resultados, porque llevamos una victoria, un empate y una derrota, pero sí con lo que estamos haciendo, con lo que estamos transmitiendo y las sensaciones, pues el equipo sí que ha recobrado muchísima confianza.